Agora sí, atopámonos no centro productivo desta gran casa de Priorato. Actualmente temos 2 lagares reconstruídos, pero durante a Idade Media eran 5 os encargados de que non se desperdiciara unha gota da colleita. Os carrexóns eran os que traían a uva dende a viña e depositábana neste gran depósito pétreo. Unha vez aquí, daban o primer pisado. Tras o pisado, montaban estes taboeiros e esta estructura en forma de pirámide. Isto servía para distribuir equitativamente o peso en toda a prensa. Pero a parte máis importante era esta trave. Esta trave, que podía chegar a pesar 1 tonelada, baixaba, mentras que o contrapeso, chamado penso, subía. Estes dous estaban unidos polo fuso. Unha vez que estaba a uva prensada, todos os lagares estaban conectados por este gran canal. Este canal iba a dar a un depósito situado na nosa adega.